Compartir gastos, organizar horarios e conciliar o día a día forma parte da rutina de milleiros de familias numerosas galegas. Esta fin de semana, máis de 100 persoas participan nun encontro pensado para convivir, crear rede e reclamar máis apoio á crianza. Veña, chicos, a merendar. Joel, Roy, Isabela. Somos unha familia con 4 nenos, o maior que ten 12 anos, e os cativos que teñen 3, que foron trillizos. A xestión diaria pois, é complicada, pero bueno, vamos apañando bastante ben como podemos. Saír da rutina non sempre é fácil para Pablo e a súa familia con 3 pequenos da mesma idade. A quedada familiar de Agafán reuniu en Cabeza de Manzaneda a familias numerosas de toda Galicia en 3 días de deporte, natureza e convivencia. É unha liberación, porque sabes da rutina do día a día, estar na casa, no colexio, parques e tal, para estar aquí, que estás na natureza. Tens un montón de actividades enfocadas sobre todo os nenos, que é maravilloso. Para estas familias, viaxar ou atopar aloxamento non sempre é doado. Sempre tenen que ser moitas habitacións, entón encarecese moito. Isto, a verdade, que organizado por Agafán, para nós é unha bendición. Na quedada participaron preto de 100 persoas coas que compartir inquedanzas e tamén pasar un bo rato en familia. Porque axúdenos a compartir o día a día, a sacar de dentro as peores etapas. Xo sempre comentas, ti que carro tes, pola noite como faz para duchalos, ou agora, por exemplo, nós vamos á piscina e nos juntamos tres parellas con 3 fillos cada un, con trillizos, pois vamos ver, vamos facer unha competición, canto tardamos en duchalos, cambialos e todo iso. As mochilas, os horarios e as presas quedan aparcadas por uns días.